Ola a todos os lectores e lectoras. Hoxe, 23 de abril, temos con nós a John Lily Blom, que nos ven a contar a súa experiencia tras sair dunha relación de abuso e continuar a súa vida. Boas noites, Lily. Como te sintes? Moitas grazas. Estou moi agradecida de poder estar hoxe aquí e contarvos a miña situación tras pasar estes momentos tan delicados. Estou moi agradecida tamén de poder axudar a moitas mulleres que estean pasando por momentos semellantes e poder axudalas a pasar. Cando comenzaches a túa relación con Riley, como era contigo? Sempre foi a mesma actitude desde o principio ata o final ou foi cambiando? Pois mira, cando comecei a miña relación con Riley, ele era unha persoa atenta, cariñosa, detallista e facíame sentir genial. El cambiou a súa actitude cando me reencontrei con Atlas no seu restaurante de casualidade. El volviuse unha persoa celosa e posesiva. Cando te deches conta de que eras unha víctima de abuso? Eu decateime de que estaba sendo maltratada o día que abusou de min. Decateime nese momento de que todas as situacións de golpes, caídas, que non eran unha casualidade, senón que eran unha relación tóxica. E para rematar, como afrontaches a túa separación con Riley despois de traer unha neniña ao teu mundo con el? Ao principio parecíame imposible, xa que a súa actitude de él hacia min era de que quería que o perdoase, estaba moi encima miña, entón eu sentíame moi débil, pero coa axuda de a miña mellor amiga, que de feito era a súa irmán, puiden afrontar esta situación e así tamén conseguir os papeles da custodia. Bueno, pois como vedes, Lily sufriu unha relación bastante problemática e agora encantaríame que dedicara unhas palabras a toda esa xente que sufre unha situación similar. Pois eu, de min, que tendes que ser fuertes e non deixarvos influenciar pola vosa parexa e das vosas familias, amigos de confianza, que eles vamos a apoiar e vamos a axudar a salir destas situacións, porque con apoio todo é mellor, porque se non sinteste sola, eso sí que é imposible. Eu, cando me apoiei nas miñas persoas de confianza, foi cando mellor o afrontei e nada, que estou moi agradecida de poder vos contar a miña situación. Moitas gracias. Recordade que se queredes saber máis sobre a historia de Lily, tendes dúas fontes moi importantes para recoller información. Tendes unha película que se chama Romper el Círculo e un libro co mesmo nome. Moitas gracias.